Hola, hola. Agora estou aquí arriba a dereita. Movíme de ali abaixo porque tapaba a consola. Ben, continuamos con JavaScript e programación. Quedábamos en que tiñamos no script JS, tiñamos unha sola línea de código que facía que aparecera esta mensaxe. Como vedes, a mensaxe aparece, pois, nada máis carga a páxina, vale? Eu actualizo a páxina e aparece aí sin que o usuario faga nada. Eso non é, digamos, o normal sempre, ou polo menos non é o que queremos agora, sino que queremos que apareza algo cando prememos o botón, de acordo? Entón, JavaScript é unha linguaxe de eventos, é dicir, require que pasen cousas que teñan consecuencias. De alguna maneira, eu fago algo para que pase outra cousa. Premo un botón para que aparezca unha mensaxe. Movo o rato para que apareza un dibuixo ou se mova unha nave no meu xogo, o que sea. Entón, o que temos que facer é que o que vamos comezar por facer é que esta salida por consola, no canto de aparecer automáticamente, pois apareza cando prememos o botón. Ben, como fago iso? Pois voume a onde estaba o botón, en index.html, e lle vamos a poñer ao noso botón, busco onde estaba a nosa etiqueta, ben, aquí, e lle imos meter un novo atributo. Cal é o novo atributo? On click. Que quere dicir un click? Pois que cando che fan un click vas facer algo. E que é o algo que vas facer? Pois vas facer unha función. Unha función é algo que eu defino. Entón, teño que poñerlle un nome á función aí entre as aspas e lle vou poñer, pois, non sei, miña función. Lembrade que aquí non usar nunca caracteres latinos especiais como o ñ ou as letras con til, vale? E despois do nome da función sempre van ter que aparecer dous paréntesis. Ben, entonces xa creei aquí o nome da miña función e o que vai pasar aquí é que cando eu clique no botón vai executar miña función. Se actualizo isto, sigue aparecendo aquí hola son Tucho, se lle dou así me dice, vale, problema, dinlle botón, eu quero facer miña función, porque me dixeches que cando se pulse o botón vai sair miña función, pero non está definida. Para isto sirve tamén a consola. Ben, evidentemente, ten razón, dixenlle miña función, pero non lle dixen que era miña función, en que consiste facer eso. Ben, pois miña función vai consistir no que eu lle mande. Como se construe unha función en JavaScript? Pois con algo moi increíble, que é escribindo a palabra function, vale, function. Entonces escribo eso, a continuación o nome da función que creei cos seus paréntesis, vale, e meto unhas chaves. Así que esta é a declaración de función, este é o nome da función que se vai executar e dentro das chaves o que vai facer. Pois o que vai facer vai ser isto que antes facía nada máis se carga a páxina, vou no meter entre esas chaves e agora se vai executar ou debería executarse cando eu lle dea ao botón. Pois vamos comprobar que é certo. Veño aquí, vedes como na consola xa non aparece nada. Actualizo a páxina con F5 e na consola sigue sin aparecer nada. Agora ben, baixo aquí, doulle ao botón e si, aparece, hola, que tal, son Tucho. E se volvo a premer, fixadevos por aquí, no caso de Firefox, aparece un número porque me vai levando as contas, en vez de aparecer cada vez que lle premo, pois un hola que tal, son Tucho, pois aquí en pequeniño aparece o número 2, ou 3, ou 4, ou 5, supoño que non apreciaredes, pero cando fagades veredes como vai levando aí a conta. De acordo? Ben, pois de momento tamén paramos aí, vamos con vídeos cortiños.